A ver, Arturo, e que tes? Nos pillaron. Ay, Ai, un biquiño, Dios mío. te quiero, que te quiero, que te quiero, que te quiero. Para venir desde Vigo aquí ya te puedes imaginar. Pero escoita, que o Arturo non lle dixo que íbamos gravar o seu reportaxe. Oye, pero como non me comentaste por teléfono? Que che pasa? Xa perdemos a memoria. A ver, Para que levar a ver. A ver un biquiño. Veña aí. Bueno, que riquiños, que riquiños. Eles son Arturo e Lola, teñen 80 anos e levan 2 anos de relación dende que se coñeceron na discoteca La Luna de Pontevedra. Pero cada un vive na súa casa, xa dicía aí Lola, ela vive en Vigo e vai dende Vigo. Arturo vive en Portas, cada un na súa casa, pero todos os domingos quedan para verse aí na discoteca La Luna, botarlle unhas bailas, como estades vendo, e, por suposto, tamén forxar o seu amor. Bueno, encántame esta historia, Rocío. Foi un frechazo, Home, pero total. Mira, Arturo, que non lle gusta moito dicilo, pero xa vou dicir eu. Arturo dixo, cando viu a Lola ali na pista de La Luna, dixo, a Lola teño que botarlle un baile e xa verás como cae na miña rede. Por qué? Porque Arturo, señoras e señores, baila que dá gloria a velo, El sabía que era un arma infalible e dixo, Lola non se vai resistir. Polo que vemos, non lle foi nada mal. O máis importante, non viven xuntos, non pasa nada. Arturo ten animais, sería un pouco farragoso, non pasa nada. Eles vense cada fin de semana a discoteca La Luna para gozar dun amor que incluso a eles os pillou de sorpresa. A ver, Arturo, que? Que hora temos? É media. É media. É media. Xa debía estar chegando aquí, quen? Aí está. Aí está. Aí está. Ese é o autobús? Claro. Ai, mamá querida, eu pensei que te deixaba plantado. No, A quen no. esperas? Como se chama? Lola. A Lola. Sí. Que hai pouco que vos coñecestes ou non? Canto tempo levades? Está. Hizo Lola más bonita que a todas A ver, Arturo, e que tes? Nos pillaron. Ay, Ai, un biquiño, Dios mío. te quiero, que te quiero, que te quiero, que te quiero. Para venir desde Vigo aquí ya te puedes imaginar. Pero escoita, que o Arturo non lle dixo que íbamos gravar o seu reportaxe. Oye, pero como non me comentaste por teléfono? Que che pasa? Xa perdemos a memoria. A ver, Para que levar a ver. A ver un biquiño. Veña aí. Ah. Que vides todos os fines de semana aquí a Luna a botar un baile? Ai, un bailiño que ven nos... Aquí se meu rei. Pois non vamos perder máis tempo, vamos para dentro. Don't know much about the French I took, but I do know that I love you. Loli, ahora que non nos escoita Arturo, como o conociche? Ai, o conocín aquí. Eu detrás miña estaba aí fora. Sí? E eu chegou á porta e dice, bailas? E eu só puxen a bailar con él. Ope, tú lanzaches este e dixaches este pa min? Ah, claro. Sí, Vin algo raro nela, o sea que... algo raro pero bo, imagino, non? Claro. Lo vi pausado, bueno, buena persona. Os olliños que os tiña, pero así, como dous luceros. Dixo, este está cazado. Non o biches golfo, tú. No, más riquiño que las pesetas. Queríalo levar para casa, pero non quere, non? Quer ir porque ten jaliñas, e ten polos, e ten todo. Oye, que tal este segundo amor así, xa de maior? É bonito tamén, non? Claro. Como non vai ser bonito? Eu penso que é máis bonito agora que cando éramos xoves. Fixe con pegar unhos bailes así tan ricamente aquí na Luna, maravillosamente, non? Eu levo moitos anos vindo aquí, mucha. Sí. Tú xa tes carné de afiliado. Levo desde o siglo pasado. Eu xa enganchei, tamén eu xa enganchei. Como é o teu nome? Teresa. Teresa, tú encontrases parella aquí? No. No, pode florecer o amor sempre aquí na Luna. Pues, oye, ahora a disfrutar da relación do que dure, non? A vivir. A vivir. A vivir, man. Joder, que son 2 días. Efectivamente. Veña, outro baileciño, dai, vas animado. Vamos. Estoy tan enamorado, estoy tan enamorado.